No corazón de Galicia, separando as provincias de Lugo e Pontevedra, está o Monte Faro, un lugar desde onde ver as 4 provincias galegas. O Monte Faro foi desde tempos remotos lugar de consagración de ritos pagáns e lugar probable da existencia de algunha atalaya galaico-romana. A súa condición estratéxica facía deste lugar un magnífico miradoiro para controlar o paso. Hoxe érguese unha ermida en honra a Virxe do Faro, unha edificación do século XVII construída sobre os restos de templos anteriores que amosan a importancia deste espazo como lugar de culto. Unha devoción que continúa hoxe en día a nivel galego coas 2 grandes romarías que teñen lugar alí nos meses de agosto e setembro e que atraen a centos de devotos de toda Galicia. A poucos metros da ermida, outro bonito lugar de visita, con lenda incluída e recén restaurada. A Fonte dos Meniños, fonte que brota do chan, e que se chamou así polos seus supostos poderes curativos que sanaban a nenos que padecían engandiño, unha enfermidade que lles impedía camiñar.